Saludos, ¿qué tal? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto. Esta tarde vamos a hablarles de un tema que les hemos hablado mucho en los últimos días, los eh, presupuestos municipales para 2010 del Consejo de Narón. No todo el mundo estaba de acuerdo con estos presupuestos y alguien de los que no estaba de acuerdo está aquí hoy con nosotros. Él es el portavoz del Bloque Nacionalista galego en Narón, Pablo Villamar. Muy buenas tardes. Hola, muy buena tarde. Bueno, Pablo, los presupuestos se aprobaban la semana pasada, no sin polémica. ¿Al Venegán no le gustan esos presupuestos? non, ao BNG non nos gusta, non? E non nos gustan, pois, porque creemos que non son reales, que os datos que que aí se manifestan non son reales e con unha situación económica no Concello de Narón que non é boa, creemos que estes presupostos poden complicar ainda máis a situación económica do Concello. E isto non é unha cousa que di o Bloque Nacionalista Galego, que di o BNG. Este é unha cuestión que di o informe eh, de intervención. Non? Por lo tanto, e basándonos no informe de intervención, pois eh, nos dá argumentos para decir que estes presupostos non son os que necesitan esta situación de crisis o, o Concello de, de Narón. Non? A lo mejor esperaban que se hubiesen apretado un poquito máis ao Grupo de Gobierno o cinturón A verdade é que, é que sí, non? xa non que se houberan apretado o cinturón, que, porque realmente o que se recortou foi a inversión. Non se, non se recortou o gasto que lonxe de recortarse en algúns casos eh, se incrementa, non? e en moitos casos pois, se incrementa o gasto non, non productivo, non? o cala nos, nos parece, nos parece negativo. Un presuposto sempre é basicamente como unha especie de balanza, non? Unha, unhos ingresos e unhos gastos. Temos a veces ou teñen a veces eh, certos políticos unha tendencia a falar solo do, do que se gasta e a non preocuparse do que se ingresa. As arcas municipais necesitan ingresar dinheiro para despois poder gastalo. E esa é a política que nos creemos que está fallando tamén no Concello de Narón. A política de ingresos, non? Que se están, eh, están facendo cálculos. Primeiro, non se está facendo un esforzo por ingresar máis recursos e segundo, que tamén entendemos que é son estas etapas, pero segundo, o que non se pode facer é eh, inflar, non? E hai, hai partidas económicas que todo o mundo sabe que son falsas, que todo o mundo sabe que non van a ser, que non se van a producir na realidade. Eu podría comentar en caso tres, non? A primeira é a que se refiere aos ingresos do Estado. Eh, todos sabemos que se fixe un presuposto de 7 millóns de euros que xa non se ingresaron no ano eh, 2009 e, polo tanto, no ano 2010, donde a liquidación que se vai a facer é a de dous anos anteriores por parte do Estado, todo o mundo sabe e todas as administracións están facendo un cálculo a baixa, non? E, sin embargo, pois, no Concello de Narón eh, non se fai así, non? Polo tanto, está se suponendo un ingreso que non se vai a producir. Eh, outro ingreso, por, por falar así de outro ingreso importante, é o que se refire ás licencias eh, urbanísticas, non? Eh, Narón durante moitos anos estuvo eh, xogando gran parte das súas bazas a este tipo de ingresos, que para nós é sempre moi perigoso, e en, esta, en estes momentos pois, pues, non se está a producir construcción, non se está a realizar construcción no Concello de Narón. E longe deso, pois, eh, estamos en un proceso de que hai que estar devolvendo licencias urbanísticas a diferentes eh, constructores. Sabemos incluso pois, que hai, por decirlo de alguna maneira, eh, cola eh, a, no Concello para que se devolva a licencias, porque non hai liquidez na, na partida. Non? En ese sentido, creemos que tamén un atrevimento pois, postular os ingresos que se están, que se están facendo que non queremos que non se van a, que non se van a realizar. Non? E no tema do gasto, como vosted debe decir, na outra parte da balanza, pois aí hai unha serie de gastos escandalosos en eh, dúas partidas. Non? Un é actos protocolarios e outro é o apartado de publicidade e propaganda. Non? Hai que decir que máis de un eh, algo máis de un millón de euros, pois está gastando en estas en estas dúas actividades, de actos protocolarios e publicidade e propaganda, que non obedece, creemos desde o BNG a outro sentido que a, a gastar o diñeiro en promocionarse e en publicitarse eh os dous partidos que están eh no goberno pois para para tratar de eh pensando nas próximas eleccións municipais máis que pensando nos veciños e nas veciñas de Narón, non? grupo apuntaba además que precisamente los desacuerdos antes de que tega y PP llegasen a, un acuerdo en presupuestos venían por unha partida que tamén se destina a actos eh, protocolarios e a publicidade, ten entendido. Hablaba Francisco Porto además de iso. Si, sí, bueno, vamos a ver eh como todos os veciños eh veciñas de Narón pois pues, coñecen eh, Narón vive tamén unha situación de continuo enfrentamento entre Terra Galega e o Partido Popular, e o Partido Popular e Terra Galega. Non? Unha das últimas escenificacións eh, destas diferencias ou deste desgoberno pois foi o tema dos presupostos. Non? que finalmente pois, se solucionou non con máis diñeiro para benestar social, non con máis diñeiro eh, para a mocidade, non con máis diñeiro para, fin, para eh, cuestións que pudieran repercutir nos veciños e nas veciñas de León, sino que finalmente repercuteu en máis eh, partidas de publicidade e propaganda. Foi o único que, que variou. Non? E en este caso a nosotros nos parece, o Bloque Nacionalista Galego, nos parece un auténtico escándalo que a área de promoción económica, a partida de promoción, eh, perdón, de publicidade e, eh, e propaganda, supoña máis do 30...